Bos días a todos, moitísimas grazas pola súa atención. Comparezco unha vez máis para dar conta en primer lugar do contido da reunión que acabamos de manter co presidente do goberno e coas autoridades que conforman o mando único, así como cos presidentes das comunidades autónomas e, en segundo lugar, para darlle conta da situación e da información actualizada en relación coa pandemia do coronavirus. En relación a este segundo asunto, o número de persoas hospitalizadas en Galicia ascende a 180 pacientes, o número de persoas que están nas unidades de cuidados intensivos son 25 e o número de persoas que siguen atendidas nos seus domicilios ascende a 2.498 persoas. Lamentablemente, o número de falecidos ascende a 592, un falecido máis que fai 24 horas. Seguimos, por tanto, deseando reparo ás familias falecidas dende o punto de vista da solidaridade e do door compartido que ten toda a sociedade galega. Digo que seguimos tamén afastándonos pouco a pouco das cifras registradas durante o pico da pandemia, recordarán a principios do mes de abril, e seguimos de momento, e espero que sexa así, pois vencendo a pandemia entre os servizos sanitarios, os servizos sociais e a excelente comportamento da sociedade galega. Efectivamente, neste momento, as porcentaxes de persoas contagiadas ou a porcentaxe de persoas hospitalizadas e en UCI pois sigue estando controlada. Prácticamente as UCIs galegas só están ocupadas por paciente COVID, o 5% das súas camas, e o 63% das UCIs galegas están sin pacientes. No que se refire ao conxunto de camas de hospitalización, só o 2% das camas dos hospitais en Galicia están ocupados por pacientes COVID e o 49% das camas están baleiras no Servizo Galego de Saúde e nos hospitais de Galicia, o cual significa que estamos con unha moi baixa presión asistencial. No que se refire ás probas diagnósticas realizadas ata o día de hoxe, ascenden a 190.716 probas diagnósticas, donde a maioría son probas PCR, con 114.000, máis test de anticorpos totais, unos 50.000, e test de anticorpos de doble banda, algo máis de 27.000, feitos xa a un total, como digo, de máis de 190.000 galegos. En lo que se refire á taxa de letalidade a que mide o número de falecidos polo número de contagiados, Galicia, xunto con Ceuta e Melilla, son os 3 territorios con mellores datos na taxa de letalidade de toda España. Galicia está no 6,40%, España está casi no doble, a media, no 11,86%. Por tanto, seguimos impulsando todas os indicadores hacia lugares máis tranquilos, hacia lugares máis controlados. Eso sí, temos que afrontar con toda a intensidade xa a reconstrucción económica e a reconstrucción social na que vamos a vivir, na que estamos a vivindo en moitos fogares e moitas empresas, e lamentablemente que vai a seguir impactando moitísimo nos próximos meses e nos próximos semestres. Como saben, mañá mesmo o 51% dos españois e o 100% dos galegos pasamos a outra fase, ao que o goberno o mando único chama fase 1, no senso de que podemos facer máis cousas con menos limitacións e con máis posibilidades tanto na vida familiar, na vida social e na vida laboral. O 100% dos lugares de Galicia, das parroquias, dos concellos, das provincias e do todo o territorio da comunidade autónoma está dentro dese 51% de españois que temos unhos servizos sanitarios e unha situación da pandemia o suficientemente sólida e a suficientemente controlada para empezar xa a poder ir disfrutando de máis liberdades e de máis mobilidade. É un paso que nos permite avanzar, polo tanto, hacia a reapertura, tanto familiar, social e económica, e un paso que relaxa certas restriccións e que nos vai acercando o que facíamos antes de aquel 15 de marzo, no caso de Galicia, antes daquel 13 de marzo, cando a Xunta de Galicia
decidiu activar a emerxencia sanitaria 13 de marzo, 15 de marzo, cando o goberno decide activar o estado de alarma. Ao mesmo tempo, este é un paso, o decimos dende o principio, que hai que extremar a cautela e a prudencia. O tránsito de Galicia a fase 1 é un paso adiante, pero en ningún caso pode ser un paso atrás. Por lo tanto, a palabra prudencia é a palabra que vai a estar máis definida e eu espero que máis interiorizada nos próximos 15 días. Temos que pedirlle a todos os galegos a máxima prevención para que podamos seguir avanzando e non retrocedendo. E o debemos, en primer lugar, ás 592 personas que nos deixaron para sempre, os 592 falecidos, as súas familias. E o debemos tamén a todo o personal sanitario e todo o personal social que traballaron nos ámbitos de atención primaria e atención especializada nas residencias da terceira idade e nos centros de discapacidade. E o debemos aos transportistas, a xente do mar, e o debemos aos supermercados, as fruterías, as carnicerías, as farmacias, as xestorías, a todos aqueles que estuveron traballando para que a maioría dos galegos poderan permanecer nas súas casas sin faltarlle os servicios básicos e tamén as comunicacións e a enerxía. E o debemos, en definitiva, e non lo debemos a todos, porque todos fixemos un enorme esforzo, sería unha mágoa que como consecuencia de comportamentos imprudentes volvéramos hacia atrás e que dentro de 15 días esteamos peor do que vamos a estar a partir do lunes que inauguramos unha fase de maior mobilidade. Por tanto, quero agradecer de unha forma sentida todo o que estuveron facendo vostedes para que Galicia, sin ningún concello, dado que todos os concellos pasasen a fase 1, sin ningún concello fora unha excepción. Eso non é fácil, insisto, temos unha enorme dispersión de poboación e, sin embargo, os 313 concellos de todas as provincias estamos na mellor situación no conxunto do país, no conxunto de España. Volvo a reiterar, a corresponsabilidade significa non baixar a guarda, significa que debemos ir a modo para poder seguir avanzando e significa que a única vacina que temos de momento somos nós mesmos, o noso comportamento, e en consecuencia esa vacina que é o noso comportamento individual e colectivo é a que temos que utilizar para as seguintes semanas e para os seguintes meses. No que se refire ao contido e alcance da conferencia, eu quixera trasladarlles que o presidente do goberno sempre lle reiteramos que vou traballar con instruccións claras e con certezas. Esta é unha constante do posicionamento de Galicia e tamén hoxe tamén foi unha constante. Canto menos improvisación e canto máis unidade de acción, mellor poderemos avanzar todos xuntos no horizonte que perseguimos. Os cidadáns necesitan certezas de que teñen que facer en cada unha das fases, necesitan certezas e concreción na descripción das conductas permitidas, necesitan certezas tamén en saber cando a súa comunidade autónoma pode entrar en fases sucesivas. Evidentemente non se pode normalizar a aprobación de normas a contrarreloxo nin as rectificacións ou cambios de criterio en poucos días. Non se pode consentir que se utilice de forma frívola o Boletín Oficial do Estado que publica ás veces durante unha tarde para que sexa efectivo as horas seguintes cantidad de normas que é moi difícil xa implementar, incluso é difícil poder asimilalas e poder concretalas e interpretalas de forma sinxela. Non se pode, pois, normalizar esta forma de actuación, así o plantexei o presidente, e eso non xera confianza. Para xerar confianza é necesario coñecer con anticipación que sectores e que normas ten que cumprir cada sector, no caso de que a comunidade autónoma onde está traballando ese sector vaya pasando de fase en fase. E para as comunidades autónomas é imprescindible saber que temos que cumplir para pasar a fase 2, que pasaremos, ou polo menos vamos a intentalo, dentro de 15 días. Doxe nunha semana se celebrará a segunda conferencia, outra conferencia máis, que será a 10ª,
Doxe nunha semana xa tiñamos que ver se cumplíamos ou non cumplíamos os criterios de desescalada para pasar á segunda fase, e o lóxico sería, así o plantexei o presidente do Goberno Central, pois que xa, desde o punto de vista sanitario, coñecéramos que é o que se nos vai exixir dentro de 15 días para avanzar na fase segunda. Por iso, entendo que a certeza sigue sendo fundamental. Tampouco, evidentemente, xera confianza cando unha norma se publica no BOE, pois que xurdan dúbidas sobre a súa interpretación. É moi difícil reactivar a economía, as familias, o ámbito social, o ámbito colectivo, si as normas as coñecemos no último instante e cando se publican xeran moitas dúbidas que non podemos resolver, e a pesares diso xa estamos nunha fase distinta á fase na que estábamos antes de dictar esa orde e que se publique no Boletín Oficial do Estado. Por tanto, insisto, temos que ir abandonando as incertezas. Levamos xa 8 semanas nesta situación, así como aos principios era certamente razonable, dado que estábamos en situacións de propia incertidume, agora xa temos que ir despexando incertidume e ir iniciándonos nun contexto de maior certeza e de maior solvencia para que se nos trate a todos como adultos e para que tamén a nación española teña unha recuperación da súa credibilidade no conxunto internacional. Por conseguinte, as comunidades debemos de estar informadas en que consiste a fase 2 para poder, desde o punto de vista sanitario, prepararnos e entrar na fase 2. Os sectores productivos necesitan os protocolos con anterioridade para poder ir implementándoos, comprando o que é necesario, reordenando o volumen de usuarios ou de clientes nos seus establecementos, e tamén, lóxicamente, os cidadáns necesitan, para ordenar a súa propia vida familiar, pois coñecer en que consisten esos protocolos e esas fases. Todos debemos de coñecer, pois, cando se prevé tamén abandonar o estado de alarma. Esta foi outra das cuestións que algúns presidentes lle plantexamos ao presidente do Goberno Central. E é certo que o lóxico sería, dado que isto vai a durar tempo e probablemente os rebrotes nadie poda garantizar que non se produzan, e probablemente a vacina tampouco nadie pode garantizar que tardemos 1 ano e medio, 2 anos en conseguila, non podemos, lóxicamente, cada vez que hai un problema, utilizar o estado de alarma. Lle propuxen ao presidente que, se fora necesario, modificara ou engadira algún artigo á Lei Orgánica de Saúde Pública para que os problemas da pandemia sanitaria teñan un reflexo na normativa sanitaria e non ter que acudir a ese estado de alarma, de sitio ou de excepción tan excepcional na Constitución española. E quero decir que é a primeira vez que o presidente do Goberno, tanto a proposta nosa como a proposta de outros presidentes, é a primeira vez que se abre e que nos dice que o Goberno está traballando nunha legislación máis axeitada que o estado de alarma, aínda que pide tempo para ter esa legislación. Entendimos incluso que pide tempo para despois de esta fase de estado de alarma, estas fases, insisto que o Goberno parece quere seguir traballando co estado de alarma ata que finalice a desescalada prevista no mes de xuño. Nós pensamos que é posible ter unha regulación nas próximas semanas e ir abandonando ese texto tan excepcional como é o estado de alarma que prevé a Constitución para situacións que non poden durar meses nin poden durar trimestres, porque nos parece que é un estado moi limitativo de dereitos e que nese estado de alarma non se debe de utilizar para modificar normativa económica, normativa laboral, normativa empresarial e normativa de servizos públicos. A terceira cuestión que trasladamos ao presidente é a necesidade de maior unidade entre o mando único e as comunidades autónomas. Aplaudimos todos ese novo espírito que parece vai a reinar ou a influir nas próximas semanas, o novo espírito de cogobernanza entre o Goberno Central e as comunidades autónomas, pero teño que dicir que, igual que outros presidentes, ese espírito de gobernanza non empezou esta semana co mellor dos escenarios, tanto na forma como no fondo. Refírome á forma porque os
conselleiros, conselleiras de Sanidade o venres tiveron un consello interterritorial para saber se pasaban ou non a fase 1 ás comunidades autónomas, e despois dese consello territorial ningún conselleiro de ninguna comunidade autónoma se lle informou de si se pasaba ou non pasaba a súa propia comunidade autónoma. E, sin embargo, nos tuvemos que enterar pola televisión, unha vez máis, que comunidades pasábamos e que comunidades non podían pasar. Por tanto, esa cogobernanza debe de ser transparente e non volver outra vez a enterarse a través de unha rolda de prensa nunha televisión, coa importancia que ten desde o punto de vista económico e social pasar de unha fase a outra. E digo que tampouco a gobernanza esta última semana foi o mellor no ámbito non só da forma, senón do fondo, porque o goberno mantivo o criterio provincial en algúns casos e o criterio de área de saúde en outros casos, o cual pensamos que non ten moito sentido. Para algunhas comunidades autónomas que non cumplían todos os criterios, se lle deixou abrir municipios ou comarcas, é dicir, zonas básicas de saúde ou distritos ou áreas sanitarias, e, sin embargo, para outros que sí cumplíamos, pois non se nos deixou abrir todo o territorio que está na mesma situación epidemiolóxica, todas as provincias galegas, e se nos impide a comunicación entre cidades, o cual non compartimos. E non compartimos, insisto, porque o propio goberno utiliza as áreas e as zonas básicas de saúde para algunhas comunidades autónomas e utiliza as provincias desde o punto de vista sanitario para outras comunidades autónomas. Por conseguinte, espero e desexo que esa correspondencia sexa recíproca, unitaria para as próximas semanas. Hai exemplos de que se pode facer e de que Galicia recoñece que ás veces é bo rectificar. Esta semana se rectificou sobre a posibilidade de reabrir os mercados ao aire libre, que vivemos pedindo desde fai tempo. Esta semana o Goberno Central rectificou sobre a posibilidade de que 1.100.000 galegos que vive en lugares ou en parroquias de menos de 5.000 habitantes, aínda que o seu concello o sobrepase, pois que esos lugares singulares e esas parroquias podan sair á calle sin franxas horarias. Foi unha rectificación que nos valoramos positivamente. E eu espero que podamos volver a rectificar en aqueles asuntos en que teñamos a razón, pero non é unha razón partidista ou territorial, é unha razón que busca os cidadáns como a forma de facilitar a súa vida laboral e social. En primeiro lugar, en relación coas propostas que eu trasladei para que sexan valoradas polo Goberno, me gustaría para que fosen rectificadas, se refire aos temas de comercio, os temas de pesca fluvial e de caza, como mínimo a batida de jabalíes, tamén os temas dos pasos fronteirizos con Portugal e tamén a reapertura dos centros de día das residencias de maiores e de centros de discapacidade. O pequeno comercio ten, sin dúbidas, insisto, como dar cumprimento ás obrigas que onte aparecían no Boletín Oficial do Estado. Refírome ás obrigas de establecer sistemas que permitan o reconto e o control de aforo. Non se pode improvisar unha medida dun sábado para un luns en todo o pequeno comercio galego. Tamén existen dúbidas, e así o plantexei o presidente, entre as distintas capacidades para activar as rebaixas. Desde o punto de vista de comercio presencial en tenda física, parece que a rebaixa non se pode todavía autorizar, e, sin embargo, si se pode a través da web. Bueno, non ten sentido que algunhas tiendas podan facer rebaixas se teñen web, se non, non. Non ten sentido porque o tema das rebaixas, na nosa opinión, é unha competencia autonómica, non é unha competencia estatal. Igualmente pensamos que se debe de permitir abrir os establecementos que teñen unha superficie maior de 400 metros. Por qué? Pois porque se pode obligar a que a superficie que abren sexa 400 metros, pero o que non se pode é que se unha tienda ten máis metros non a podan abrir con independencia de que se comprometa a non utilizar máis de aqueles metros que estén permitidos. Creo que isto é fácil de entender e, ademais, nun país, en un estado como España, donde somos socios da Unión Europea, o lóxico é, desde o punto de vista de comercio, que a norma sexa similar. En a maioría dos países da Unión Europea se pode abrir os comercios de maiores superficies e non ten sentido que non se pode abrir en España esas mesmas tiendas que se poden abrir noutros lugares de Europa.
E finalmente, igual que conseguimos que os concesionarios de máis de 400 metros podan abrir, pois lóxicamente nos parece que se debe de abrir tamén a aqueles almacéns que se dedican a artículos de construcción, a artigos de saneamento, de maquinaria industrial ou agrícola. Si abrimos a agricultura, a gandería e a construcción, o lóxico é poder comprar o material que necesitamos para traballar en estos sectores. Igual que o lóxico é que se abrimos concesionarios de máis de 400 metros, se poda abrir tiendas, comercios de máis de 400 metros, aínda que se limite a porcentaxe de superficie na que se pode atender os clientes, por suposto, con limitacións de aforo e coa distancia física de 2 metros entre eles. En fin, vamos a ver se somos capaces de facernos entender ao respecto. Tamén pedimos aclaración sobre a obriga de abrir os centros de día e os centros de discapacidade. Nos parece que non estamos preparados para isto. Por lo tanto, nós non vamos a abrir os centros de día e os centros con discapacidade mentres non teñamos protocolos aprobados polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. É a población vulnerable, e a población vulnerable non podemos improvisar dende un sábado, como foi onte, ata un luns para abrir ese tipo de establecementos que necesitan, desde logo, unha estrategia de apertura e cunhos circuitos para o persoal e para os usuarios seguros. No caso de Galicia, insisto, estamos traballando cos centros e as entidades sociais para conquerir esos protocolos e, volvo a reiterar, non estamos en condicións, dende logo desde o punto de vista sanitario, de tomar a decisión de abrir isto o próximo lunes. Non o vamos a facer. E o trasladamos ao presidente, e o presidente entendeu que por criterios de prudencia, comunidades autónomas que consideren que non deben de abrir, pois que o faga. En terceiro lugar, falamos da pesca. A pesca é un deporte individual. A pesca fluvial, 600 ríos en Galicia, centenares de povos por onde pasan os ríos, non ten sentido que si desde que se aprobou a posibilidade de facer deporte individual se pode ir a pescar, é dicir, hoxe se pode ir a pescar, que mañá non se pode ir a pescar, porque o Boletín Oficial do Estado así o concreta. Non ten sentido, insisto, que a Comunidade Autónoma Galega, de acordo cos sindicatos agrarios, autorizase batidas de xabalís para preservar os pastos, o millo, as patacas, en definitiva, os cultivos, que a partir de mañá non podamos facer batidas de xabalís. Por tanto, quedamos en que isto o íbamos a ver tamén no ámbito bilateral co Ministerio de Sanidade, e eu espero desexo que non se adopte ninguna decisión de prohibir a pesca ou a caza neste ámbito, mentras non cheguemos a un acordo que espero sexa un acordo fácil, porque a inmensa maioría dos presidentes autonómicos así o plantexamos. E tamén fixemos unha cuarta reflexión sobre a situación dos pasos transfronteirizos entre Galicia e o norte de Portugal. Galicia e o norte de Portugal temos unha situación epidemiolóxica moi parecida. Portugal está abrindo con maior celeridade o seu comercio, a súa actividade económica que España, e, polo tanto, agora pensamos que é tempo xa de regular pois as cidades, as eurocidades que temos coa fronteira de Portugal e a eurorrexión entre Galicia e norte de Portugal, que teñamos uns pasos transfronterizos máis permeables. Veremos a ver si somos capaces nos próximos días de chegar a acordos en estos asuntos, veremos a ver si esa cogobernanza se cristaliza e veremos a ver si a cláusula de salvaguarda territorial que plantexamos dende Galicia fai semanas pois realmente funciona, e eu espero que no ámbito do comercio, no ámbito da pesca, da caza, no ámbito dos pasos transfronterizos e tamén no ámbito dos centros de día e nos centros de discapacidade podamos avanzar para non retroceder cuestións que xa estaban permitidas na comunidade autónoma. A penúltima cuestión da que falamos, lóxicamente, foron as discrepancias que mantemos boa parte dos presidentes autonómicos, con independencia do color do goberno autonómico, en relación cos criterios de reparto dos 16.000 millóns de euros, primeiro, digamos, contexto ou bolsa que se vai a repartir ás comunidades autónomas con fondos da Unión Europea, e desos 16.000 se reparten con carácter prioritario 10.000 dedicados á sanidade. Os criterios de reparto, a maioría dos presidentes autonómicos son os consideramos
correctos, porque non responden a criterios sanitarios no senso estricto. E de feito, porque ademais se apartan de dos criterios que viñan sendo utilizados para o financiamento autonómico no seu conxunto, o sistema de financiamento que coñecemos, e tamén se apartan dos criterios que se pactaron co Ministerio de Sanidade para distribuir, en principio, 1.000 millóns de euros, ao principio da pandemia, foi o diñeiro que se nos trasladou ás comunidades autónomas, se pactaron uns criterios, finalmente se transferiron solo 300, pero de acordo con esos criterios. Pois ben, agora, os últimos criterios do Ministerio de Facenda son distintos os criterios de financiamento autonómico e distintos os criterios do propio goberno que estableceu o Ministerio de Sanidade. Eu espero que podamos avanzar, porque a maioría dos presidentes autonómicos así o propuxemos. De feito, por darles un dato, os criterios que se pactou para co Ministerio de Sanidade fai unhas semanas é que a población protexida ten un valor do 80% e, sin embargo, o criterio do Ministerio de Facenda que coñecimos fai uns días, pois rebaixa o criterio de población protexida ao 28%. E isto, pois, non ten sentido. Non podemos pasar de un criterio do 80% de valor a un criterio do 28%. Lle trasladei ao presidente a nosa discrepancia profunda, porque perxudica claramente aquelas comunidades autónomas que fixemos cousas distintas para evitar o colapso dos hospitais. Por exemplo, perxudica a Galicia porque Galicia tivo 3.500 pacientes seguidos co sistema de teleasistencia dentro dos seus domicilios. Perxudica a Galicia porque Galicia abriu residencias integradas para concentrar os maiores con positivo de coronavirus e non ter que leválos a camas hospitalarias. Si solamente se ten en conta o número de camas hospitalarias utilizadas e o número de camas de UCI utilizadas, se está prexudicando a aquelas comunidades que, como por exemplo Galicia, invertiu máis de 1.100 novos contratos no ámbito das residencias integradas e no ámbito dos servizos sociais e tuvemos residencias integradas aproximadamente con 250 camas operativas durante todas estas semanas e 250 camas en un hospital comarcal grande. Por tanto, eso de utilizar só o criterio das camas hospitalarias e as camas de UCI non podemos compartilo e, ademais, na nosa opinión, non é un criterio xusto. A maioría de presidentes, insisto, está de acordo en que isto debemos de replantexalo outra vez. Por último, a última cuestión que comentamos foi o ingreso mínimo vital, o que se ven a chamar a renta mínima. E é certo, verdad, é que nos preocupa os vaivéns que estamos observando en relación coa renta mínima, dado que inicialmente era unha renta que viña a complementar as rentas de cada comunidade autónoma, no caso de Galicia o Risga, e, sin embargo, na última reunión co ministro de Seguridade Social, pois se nos dixo que xa isto non tiña nada que ver co Risga e que sería unha renta distinta a do Risga e que sería xestionada pola Seguridade Social. O que ocorre, se isto se confirma, é que haberá un solapamento de rentas de integración social das comunidades autónomas, de pensións non contributivas da Seguridade Social que xestionan as comunidades autónomas e de unha renda mínima vital que parece ser pode xestionar o goberno central. O que parece lóxico, e tamén boa parte dos presidentes coincidimos, en que todo isto se faga de unha forma conxunta, todo isto se fusione, e que as comunidades autónomas, do mesmo xeito que xestionamos as pensións non contributivas, podamos xestionar a renda mínima que temos en cada comunidade xunto con outra renda que pode ser maior e ampliada por parte do goberno central e entre todos buscar criterios homoxéneos para tratar situacións semellantes de forma semellante. En definitiva, ata aquí a conferencia de presidentes. Esperamos que o goberno central atenda estas peticións que a maioría das veces foron peticións que os respectivos presidentes fomos coincidindo, e eu espero e desexo que dentro de 15 días, donde Galicia, como o resto, se vai examinar da fase 2, se somos capaces de seguir abrindo a nosa economía, as nosas familias, os nosos comportamentos sociais, que saibamos con maior celeridade, se é posible, cales son os criterios os que nos temos que someter. E por iso lle plantexamos tamén
cales son os criterios para o inicio do próximo curso académico. É fundamental coñecer, porque empeza o período de matrícula, e é fundamental coñecer cal é a decisión do Goberno Central en relación co curso académico, porque a competencia é unha competencia compartida entre o Goberno Central e as comunidades autónomas. E se non sabemos o criterio do Goberno Central, pois vamos a improvisar e posteriormente a rectificar o criterio dunha comunidade autónoma. En relación cos compromisos do presidente do Goberno, se comprometeu a revisar os criterios de reparto dos 16.000 millóns. Eso é un avance, veremos a ver se podemos chegar a acordos. Tamén se comprometeu a revisar os criterios en base a relacións bilaterais os que fixen referencia, explícitamente falou da pesca, dos temas de caza. Espero tamén que nos temas de comercio podamos avanzar. E o presidente tamén se comprometeu a convocar a conferencia das cuestións da Unión Europea para revisar cal é o papel das comunidades autónomas nos fondos europeos, nos préstamos europeos e nas transferencias europeas que vai a recibir España como socio da Unión Europea. E tamén se comprometeu, espero que esta vez tamén o podamos concretar, en facer un tratamento ao medio rural como unha peza separada na desescalada. É unha cuestión que vimos pedindo en Galicia dende fai semanas, e o presidente no último repaso que deu na súa intervención de peche comprometeu todo este tipo de cuestións. Vamos a, insisto, seguir traballando. Creo que a política dos feitos consumados nos dimos conta de que non era axeitada. Si cogobernamos, si nos unimos na cogobernanza, iremos máis rápido, iremos máis tranquilos, todos estaremos moito máis coordinados, e ese creo que é o criterio axeitado. De momento empezamos xa a falar de cogobernanza, ese é un paso. E eu espero que despois de falar concretemos esa cogobernanza nun reparto equilibrado dos 16.000 millóns de euros, o primeiro fondo que se transfire ás comunidades autónomas, e tamén nas relacións bilaterais no que se refire aos criterios de apertura de comercios, de tiendas, os criterios de rebaixa, os criterios de establecementos de máis de 400 metros, que non se lles pode discriminar polo feito de que teñan unha superficie superior a esos 400, senón que ten que ter un tratamento similar. E tamén, por suposto, os criterios de educación e os criterios de reparto dos fondos que vai a recibir España como Estado membro da Unión Europea. E, como sempre, lles propoño que se sigan cuidando para que, entre todos, como fixemos nas últimas semanas, podamos seguir avanzando hacia unha reactivación social e unha reactivación económica que tanto necesitamos, sin perder, eso sí, a cautela e a garantía sanitaria na que seguimos absolutamente centrados e concentrados. Nada máis e moitísimas grazas. Boas tardes. La Voz de Galicia pregunta se insistiu na posibilidade de que se poida desplazar a xente por toda Galicia e se preguntou por que no País Vasco si se pode viaxar entre provincias e en Galicia non. Efectivamente, plantexei que non compartíamos ese criterio. O criterio de zonas básicas de saúde, de áreas sanitarias, se utilizou en Cataluña, en Valencia, en Castela e León. Estamos a favor de que se hubiera utilizado. E sorprendentemente non se utilizou en Galicia. Por lo tanto, hai unha asimetría, na nosa opinión, imposible de xustificar. Nós seguimos pensando que os países da Unión Europea que teñan situacións epidemiolóxicas similares, o lóxico é que a medio plazo se abran as fronteiras entre esos países. E máis, se queremos recuperar o turismo en España, o lóxico é que as rexións da Unión Europea en situacións epidemiolóxicas similares poidan viaxar e conectarse entre sí. Canto máis que unha comunidade autónoma como Galicia, que ten unha situación epidemiolóxica igual en todas as provincias, podamos acudir dende Ferrol a Pontevedra, ou dende Vigo a Santiago, ou dende a Coruña a Lugo. Non ten ningún sentido. Hai desplazamentos superiores nunha provincia para pasar de un pobo a outro pobo de distancia que hai entre cidades galegas. Por conseguinte, insisto, claro, o plantexamos claramente. Como se sabe, o Boletín Oficial de Estado xa está publicado, vamos a ver se nas próximas semanas isto se acepta. Tamén nos sorprendeu que no caso de Euskadi, o que felicitamos, se poda
ter movimentos nos municipios limítrofes entre as provincias vascas e, sin embargo, en Galicia, que afecta ao 10% da población, digo municipios conlindantes entre provincias, isto non se deixará facer. Tamén é certo, e hai que dicilo, que polo que sei a mobilidade no País Vasco solamente se pode facer entre municipios, non entre territorios provinciais no seu conxunto, pola propia situación. Quero recordar que é así. En todo caso, a cousa está presentada, o razonamento está feito e veremos si non temos que esperar 15 días e dentro dunha semana podemos avanzar nese sentido. De poder, digo, de ter mobilidade en toda a comunidade autónoma. Sobre esa cuestión, a Radio Televisión de Galicia preguntaba se o presidente do goberno lle descartou permitir o tráfico entre provincias e aumentar os pasos con Portugal antes do seguinte cambio de fase. E por outra banda, tamén en relación co publicado no BOE, capacitando a vostede para convocar eleccións, pregunta se interpreta que esa potestade para fixar a data inclúe tamén as plenas competencias da Xunta na regulación dos medios materiais humanos do proceso e nas condicións e do aforo dos mítines en caso de que os houbese. Sobre os temas de Portugal e os temas de comercio non tiven resposta. Así como tiven resposta no tema da pesca, no tema da caza, tamén nos temas de educación, nos temas do rural, aí a verdade é que non obtiven resposta, como tampouco tiven resposta no ámbito das provincias e a mobilidade no conxunto de Galicia. Vamos a ver, en todo caso, a maioría das cuestións que se plantexan pois non teñen resposta de forma inmediata, pero agora que se abre un principio de gobernanza que está inspirado claramente o último decreto de estado de alarma, que muda sobre decretos anteriores en relación a este asunto, veremos a ver, como dixen antes, se a gobernanza non solamente é un principio teórico, senón que é unha forma de seguir traballando no futuro. E en relación co período electoral, o que queda claro despois de haber publicado o decreto de estado de alarma convalidado polo Congreso dos Deputados, queda claro que todos os parlamentos autonómicos e, en consecuencia, os presidentes autonómicos podemos manter a nosa competencia de convocatoria electoral e, ademais, se engade nun parágrafo que o Goberno Central se obliga a facilitar todas aquelas cuestións que afecten a empresa estatal Correos, así como a todos os fedatarios públicos para delegar o voto en aquelas persoas que non podan, por cuestións de mobilidade, poder acudir ao colexio electoral. É certo que, en relación co número de persoas que poden acudir a eventos, que en este caso serían mítines, están regulados nun acordo do Consello de Ministros, non publicado no Boletín Oficial do Estado. Por tanto, é un acordo do Consello de Ministros, entendo eu, suxeito a modificacións, e veremos, no caso de que fose necesario, se ese acordo se pode ir variando en función da situación sanitaria de cada provincia, no senso de comunidades autónomas uniprovinciales ou no ámbito territorial, no caso de comunidades autónomas pluriprovinciales, que é o caso de Galicia. Alerta Digital quiere saber si ha hablado usted con Gonzalo Caballero acerca del criterio de reparto de los 16.000 millones a las comunidades autónomas y de cómo afecta a Galicia, o si lo ve más preocupado por el inicio de la campaña electoral. Tiven comparecencia no Parlamento este mércores, quero recordar, ou xoves, non creo que foi o xoves. Falei que nós estábamos en desacordo con ese fondo, non tiven resposta por parte dos grupos da Cámara. En todo caso, agora pasamos a dúas fases. Este fondo se vai a aprobar por Real Decreto Lei e vai a ser consensuado, ou polo menos eso dixo o presidente, cos grupos parlamentarios no Congreso. Pero previamente volveremos a ter unha xuntanza os responsables das consellerías de Facenda coa ministra de Facenda antes de aprobarse ese Real Decreto Lei. Vamos a ver, por lo tanto, si podemos aproximar criterios. Hai presidentes socialistas que amosaron a súa discrepancia en relación cos criterios de reparto. Quero recordar o presidente de Extremadura, o presidente de Aragón, foron moi explícitos. Quero recordar tamén o presidente do Principado de Asturias, tamén o presidente de Cantabria foi moi explícito en relación a este asunto, e tamén, por suposto, outros presidentes, como o presidente de Andalucía, o presidente de Murcia, entendín tamén o presidente de Valencia. En fin, eu creo que a maioría dos presidentes, dende logo, non podemos compartir esos criterios. Por qué? Pois porque non
valoran e non se mide de forma axeitada o gasto sanitario realmente producido polo COVID-19 e porque ademais non se discrimina entre as comunidades que tiñamos unhos recursos hospitalarios e de atención primaria mellor dimensionados que outras comunidades que tiñan unhos recursos sanitarios peor dimensionados. É dicir, as comunidades que máis invertimos en sanidade nos últimos anos non podemos vernos prexudicadas por estos criterios que só miden o colapso en UCIs e o colapso hospitalario. ABC refírese a que na reunión co Ministerio para decidir que lugares pasaban a fase 1 houbo tensións entre goberno e comunidades. Quer saber se houve algunha dúbida ou reticencia por parte do Ministerio a que pasase algunha provincia ou área sanitaria galega e, por outra parte, pregunta cando estarán listos para comezar a traballar os rastreadores para localizar os contactos das persoas que son sospeitosas de ter coronavirus. Nós tuvemos algunha discrepancia, digamos que cordial pero profunda, no senso da mobilidade territorial ou provincial. Eso sí que o tivemos ata o último instante. Nos seguimos pensando que non ten ningún sentido que un señor de Santiago non poda acudir a Pontevedra, a 60 km, e, sin embargo, un señor de Santiago poda acudir a Ortigueira, teña que recorrer bastante máis kilómetros e pasar por bastantes máis povos dos que se pasa para chegar a Pontevedra, por poñer un exemplo. E, por lo tanto, eso non o compartimos. Eu comprendo que por parte do goberno ao mellor é máis fácil controlar o tráfico provincial, pero a provincia e a sanidade non son cuestións homogéneas. Nada ten que ver un límite administrativo con unha cuestión sanitaria. Moito máis, incluso en Galicia, que, como saben a maioría dos galegos, boa parte da provincia de Pontevedra, a súa área sanitaria era de Santiago. Por tanto, un señor de Lalín, un señor de Silleda, un señor de Dozón, un señor de Rodeiro, non lle podemos decir que non pode vir ao seu hospital en Santiago porque traspasa o límite da provincia e que deben de acudir a un hospital máis lonxano como é o Hospital de Montecelo ou o Hospital Público Álvaro Cunqueiro. Eso non ten sentido, por tanto, plantexamos eso claramente e foi, digamos que, a discrepancia máis profunda que tivemos con o Ministerio de Facenda. En relación co outro, nós estamos neste momento traballando no ámbito tecnolóxico. Seguimos traballando ao respecto e pedimos ao Goberno Central unha aplicación tecnolóxica común para todo España e sería óptimo que tuviéramos unha aplicación tecnolóxica común para toda a Unión Europea. E con isto facilitaríamos as labores de rastreo e as labores de seguimento de posibles positivos. Esperemos que esta semana que volva a haber outra reunión entre os responsables de tecnoloxía do Goberno Central e das comunidades autónomas podamos ter algunha luz. De momento, insisto, aínda non temos nada que contar porque non hai nada preciso acordado. 4 Televisión, con cautelas e a la espera del criterio estatal, pregunta si considera que Galicia está preparada para pasar a fase 2 y, por otra parte, quiere saber cuándo conoceremos cómo funciona el nuevo sistema de procesamiento agrupado de muestras PCR. Vamos a ver, nosotros por eso hoy he pedido, aunque puede parecer una anticipación innecesaria, he pedido que se nos diga cuáles son los criterios que vamos a manejar, que va a manejar el Ministerio para pasar a fase 2. ¿Por qué? Pues porque es muy importante que desde el primer momento de la fase 1 tengamos algún criterio, aproximado al menos, o con horquillas, para saber exactamente qué requisitos se le va a exigir a una comunidad autónoma para pasar a la fase 2. Vuelvo a reiterar, no es un tema menor, es que es un tema de un enorme impacto económico y social. Y no podemos improvisar esas decisiones a unas horas antes de que el gobierno dé a conocer su decisión final. Si realmente hay una comisión de expertos y hay una comisión que parametriza y objetiva cuáles son los criterios, esos criterios con mayor antelación son criterios que la gente puede entender, que los servicios sanitarios pueden gestionar y, por tanto, podemos tener éxito en la superación de los criterios. Nosotros no sabemos si podemos pasar a la fase 2 porque no sabemos qué se nos va a exigir para pasar a la fase 2. Lo que sí digo es que nunca ha habido en la sanidad gallega tantas camas libres en los hospitales, tanto de UCI como de hospitalización. Es decir, en este momento el número de camas de UCI vacías es el 63%. Y el número de camas en plantas de hospitalización vacías es el 49%. Por eso estamos reactivando la atención primaria y la atención especializada.
Nunca hemos tenido tanta disponibilidad y tanta potencia instalada para tratar una patología como la que tenemos en este momento. Lo lógico, por consiguiente, sería ir avanzando, eso sí, con prudencia y con la vacuna de la responsabilidad de cada ciudadano hacia esa fase 2, pero desconozco, vuelvo a reiterar, cuáles son los criterios, y de aquí a una semana, pues deberíamos ya de tener los primeros avances si una comunidad va a pasar o no va a pasar a la fase 2, porque hay que avisar a los sectores productivos. Y los sectores productivos, si se les avisa con 10 días, pueden ir haciendo sus ajustes, sus cambios, sus nuevos modelos de circulación y de atención al público. Si no, tienen que hacer gastos y no saben cuáles, tienen que hacer gastos y no saben si ni siquiera van a ser útiles, porque no saben si van a poder abrir. En fin, anticipación y certeza. Esto es lo que pedimos. En relación con nuestro sistema de pooling para hacer muestreos en unidades de población semejantes, yo espero que, si no es mañana, será pasado, los responsables del complejo hospitalario público de Vigo lo hagan público a los ciudadanos de cómo estamos ya planteando una técnica de pooling que realmente, si funciona, y yo estoy convencido que lo hará, será un antes y un después para dar seguridad en las fábricas, en los centros sanitarios y también en otros centros donde trabaja mucha gente y es necesario pues hacer testeos con mayor frecuencia. Hay varias sobre elecciones. Cuatro recuerda que en su última intervención decía que buscaban la quincena más segura para celebrar elecciones. Pregunta si va a ser en el mes de julio. Y Europa Press, en esa línea, también decía si ya ha despejado la duda de cuál será la quincena más segura para votar. Pues vayamos teniendo datos sobre el estudio epidemiológico. Hemos pedido algunos informes a algunos especialistas para que nos concreten cuáles son, en base a los criterios que ya manejamos ahora y los datos que tenemos ahora, cuáles en los momentos o las quincenas que se considera que hay menos riesgo de rebrote, y en cuanto lo tengamos lo haremos público. Ese es nuestro objetivo y nuestro compromiso. Yo espero que en los próximos días tengamos ya el test epidemiológico que hemos hecho, con una oleada de 50.000, más criterios de expertos, y que nos digan si es más razonable un mes que otro. En todo caso, estamos hablando de cuestiones que desde el punto de vista, digamos, temporal no son tan distantes. No estamos hablando de mucha diferencia entre meses, estamos hablando de antes o después del mes de agosto. Comprenderán que si es antes o después del mes de agosto no tiene una gran relevancia desde el punto de vista político, pero sí puede tener una cierta relevancia desde el punto de vista sanitario. Y a mí lo que me preocupa es esa relevancia, la relevancia desde el punto de vista sanitario. Tamén sobre esta cuestión preguntan se ten previsto reunir esta tarde os partidos galegos, e concretamente el diario.es cuestiona sobre cando ten pensado facerlle unha proposta sobre a data das eleccións ao resto dos partidos. Intentei respostar a isto coa resposta anterior. En canto teñamos os informes e teñamos o test epidemiolóxico valorado e testado, poderei a disposición dos partidos políticos esa información desde o punto de vista sanitario. Sobre as reunións cos grupos parlamentarios, o que quedamos, de acordo co propio consenso que se chegou entre os grupos parlamentarios na Cámara, é que o presidente da Xunta comparezca 2 veces ao mes no Parlamento, e en consecuencia as reunións que tiñamos despois das conferencias de presidentes queden sin efecto. Pois non tería moito sentido pois comparecer todos os domingos e adicionalmente comparecer semana sí e semana non, porque serían nun mes 6 comparecencias, 4 en pechado e 2 en aberto. Por tanto, a min o que se me trasladou por parte do Grupo Parlamentario Popular é que unha vez que se chegou a un consenso para activar a Diputación Permanente, ese é o consenso que rixe sobre outro tipo de comentarios a porta pechada. En todo caso, se hai algún grupo parlamentario que queira coñecer algún detalle de algunhas cousas que comentamos na conferencia de presidentes, eu estou a disposición para manter vía telefónica calquer contacto, se é que son capaz de respostar algunha dúbida que lle poderan ter os grupos no caso de unha vez finalizada a conferencia de presidentes que acabamos de rematar. Europa Press, aínda que o descarte para este luns, ten a Xunta algún horizonte para reabrir residencias e centros de día?
Precisamente levamos dúas reunións do Comité Clínico onde lle pedimos aos xeriatras e, por suposto, tamén ao resto das especialidades, pero de unha forma moi específica aos xeriatras e aos médicos de atención primaria, un protocolo para reabrir as residencias e os centros de día. Mañá hai reunión outra vez do Comité Clínico. Eu espero que se aborde nesa reunión e que podamos ter un protocolo para reabrir os centros de día e os centros de discapacidade a partir de esta semana, que teñamos o protocolo aprobado, e a partir de aí, en base ao que nos diga o protocolo, tenemos que ir axustando determinadas actuacións nos locais e posteriormente a proceder á apertura gradual de esos centros en Galicia. Pero, insisto, está na orden do día do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde dende fai 2 semanas e mañá será a terceira semana onde se vai estudiar. Galicia Confidencial di que se referiu que hai un 50% de camas ocupadas e o 2% con pacientes COVID e que non hai moita presión asistencial. Quere saber a que cree que é debido isto? E, por outra banda, di que hoxe sae a entrevista de Jordi Évole ao ex-narco Marcial Dorado, que di que dormiu na súa casa e que fixo almorzos. Interpreta que dirá que este tema non lle interesa, pero pregunta se mantén que non tivo unha amistade estreita con este señor. Supoño que toda a xente que sigue a actualidade política galega sabe que dende o ano 2013 levo contestando a preguntas sobre este aspecto. Por lo tanto, comprenderá que se levo 6-7 anos contestando a este tipo de preguntas, non me sorprende que volva a haber outra pregunta no día de hoxe. O que queira ter a súa propia opinión, pois que simplemente revise todas as respostas que din durante todos estes anos. E en relación con o número de camas que temos ocupados e o aforo que temos ocupado en consecuencia tamén libre, pois certamente, como consecuencia do COVID, hai moita xente que disminuiu a súa asistencia hospitalaria. Nós tamén reprogramamos a cirurxía programada, a cirurxía non urxente, e iso, o conxunto dos dous factores, pois o que están dando é que hai unha moito menor presión asistencial nos hospitais e que temos a maioría a 49% das camas baleiras. O 2% están utilizadas por COVID e o 49% con outros diagnósticos. E o 49% restante, insisto, están baleiras. Esta é a situación na que están os hospitais neste momento. Que o que fixemos? Aprobar un protocolo tamén na Comisión Clínica para reactivar, en primeiro lugar, a cirurxía maior sin ingreso e tamén as patoloxías de prioridade 1, que si requieren ingreso. Pouco a pouco, nas seguintes semanas, iremos reactivando a actividade hospitalaria, igual que a actividade de atención primaria, que empezamos xa mañá mesmo, mañá luns, a ter máis actividade programada nos centros de atención primaria. O que quería decir, trasladar, é que estamos, desde o punto de vista de potencia sanitaria instalada, sin dúbida, nos mellores momentos de poder atender esa pandemia e, se hai rebrotes, pois esos rebrotes, que espero que sexan menos intensos, dende logo, que este ataque frontal que sufrimos no mes de marzo e nas primeiras semanas do mes de abril. Moi ben, pois muchísimas gracias a todos, e como sempre, seguimos informando.